Cuántas furgonetas tedes? Temos 4. 4 de reparto. Para todo Ourense? Ou solamente, bueno, ocupades... Nos facemos ruta fora de Ourense. Bueno, facemos a ruta de Ourense e logo pois outra no Ribeiro, bueno, Cea, claro, Pontevedra e Vigo, e tamén en Santiago de Compostela e arredores. Para estar separados, xa temos a eternidade inteira. Tens razón. Agora hai que darlle. Está vivo, Está vivo. Aquí facendo un pouco de pesas. Mira, mira, mira como acaba de contestar. Hola. Ai, que guai, que textura. Encántame. A ver, ti como panadeira, A ver, mira, a ver que tal o fago. Me encanta esta mesa. Xa para empezar, gusta a mesa. Non somos tan ricos en Galicia. Verdad? E tan riquiño. Quen lles dere, quen lles dere, sí, sí. Non traballes tanto, Begoña. No. Que duran moitos anos. Ai, sí, é que ti co besas. Bueno, Ala. ala. Bueno, se queres, probamos un pouco de pan. A ver. Non sei, a ver. Que frío fai, creo que chego tarde. Pero bueno, xa estamos aquí en a boa migalla, en Pan de Cea, e vou a preguntar por Sofía, que é a jefa do pan. Jolín, que non abre. Non me fecharon porque chego tarde. Hola. Sofía. Voy. Sofía. Sí, ya. Xa cheguei. Vale. Chego a tempo. Sí, Begoña, chegas. Bueno, a verdad que me quedei dormida, Ai. Esta Bueno, muller. a ver se metemos o pelo todo no gorro. Tienen que facer unhos gorros pa xente con moito pelo. Sí, muller, pero mellor ter que desear. Tens razón. Si esto, Lista. atar o mandil dáseme ben. Perfecta. Divinas. Bueno, que tes aquí entonces? Muller, pois aquí temos, mira, estamos cunha masiña de brioche. Buah, que ben cheira xa, Sí, verdad. Jolín. Este todo artesanal 100%. E ahora estamos deixando que repose. Logo vimos a metelo nos moldes e xa te aviso. Muy bien. Bueno, este é o que... Está blanquiño de todo, Sí. Está perfecto, Este é o de un ou dos dous que temos de CEA. Sí. E como facedes? Por que tan famoso o pan de Cea? Bueno, pois por moitas causas. Unha delas é o tipo de enfornado, que é bastante característico, porque ten que ser un forno de pedra e o lastro é fixo, é dicir, non xira, non? Sí. Entón, tes que ir metendo... E xirando ti. Claro, xirando ti, eso é... Bueno. E logo, pois, unha complicación importante que o estar cocendo co calor refractario da pedra Sí. dificulta tamén bastante a cocción, porque son 2 horas de cocción. Claro. Ainda que está a 250 grados, en fin, que é moito calor, pois tes que ter a porta aberta para poder mover o pan. Claro. Eso vai haber moita fuga de calor. E bueno, que decimos, non? Isto temos que botarlle a leña, nos utilizamos leña de carballo, cargamos e logo esperamos a que a leña baixe, sabes? Sí. Se consuma. Xa a leña, que sea de monte de Iquique, sin resinas, aquí collido ao lado, eu creo que é ideal. Además, eu sei que aquí recuperas calor e todo, Sí. isto é circular completamente, Sí, sí. que é unha maravilla. Sí. É o que nos dá realmente pois, a enerxía limpa, non? É dicir, bueno, o fume que se vai
pues é Vos contaminante. recollédelo. É contaminante, entón non decimos, non te vayas, que non te queremos aquí, Claro. pero para outro uso. Claro. Entón o que facemos é que captamos ese humo, ese fume, e o levamos por un canal a unha especie como de termo, como que tes en casa, Sí. pero máis grande. Eso nos vai a dar esa auga quente para ter boas fermentacións, porque vai a través do chan radiante, sabes? Sí. A calefacción. Sí, sí. E tamén, claro, No, leña. nótase que aquí leña. está de maravilla, Pequeniño. está cantiño. E logo Esos a leña. techos son altísimos, Pois sí, Isto é sí, porque precioso. claro, temos 2 pisos, na parte de arriba e a parte que temos pois, para facer os talleres, o programa de visitas, as degustacións e todo eso. Porque ao final tamén hai que comer. hai que probalo, Hai que hai que probalo. Sí, sí, sí. Bueno, eu se queres axudo xa algo, se non marcho. No, non te vayas, que non, Veña, que vamos. aquí todas as más se necesitan, Sí, todas. veña. Podemos pa aquí, vamos. Bueno, Eu creo que esta é unha das cousas máis relaxantes do mundo, Sí, verdad. Facer pan, encántame. A mí encántame, eu intento facelo todas as semanas, Bueno, sempre, os martes, normalmente suelo... Sí, non? Sí, no restaurante, porque Bueno, teño descendencia de panadeiros e encántame andar nas masas. moi ben. Bueno, Sofía, que vas facer aquí? Imos refrescar a masa nai. E que é iso? Pois é alimentar con fariña integral, auga, na mesma proporción, non? A masa nai que xa temos aquí. Xa ter feita. Non, que xa pois, é de moito máis tempo, sempre temos a cepa, non? E logo pois, imos... Vádela refrescando para que non morra. Claro, non morre, aparte- Isto está vivo, Ah, está viviño coleando. Entón, Mira como acaba de contestar. Hola. Exactamente. Bueno, vamos allá, entonces. Entonces, pois, colles un pouco así de fariña, Sí. un pouco de auga, Mira como responde, mira por aí, que xa está... Mira que e maravilla, vas así remexendo, non? Sí. Te fixas que ten un olor como moi forte. Sí. A mí me recorda un pouco... A cerveza. Sí, ou O a alcohol, mazán, a mazán, sí. sabes, esa sidra así que Sí, unha sidra, sí. A min gústame. A que Eu sí? isto, bueno... Eu fui unha das primeiras cousas que fixen na miña vida, amasar e facer empanadas. Sí. Con miña máis, sí, boa, encanta. É unha experiencia, É verdad que unha chulada. Además, un chourizo ahora da matanza recién feito, Buah. Eso xa é outro nivel. sí. Outro nivel. Pan recién feito, chourizo. Verdad? Sí, home. Os roxóns, que... Sí. A miña avó tamén facía o pan de millo que estaba moi Ai, rico. encanta o pan de millo. Sí, aí lo que dices tú, no forno de leño, Buah, con os oviños, madre sí, mía. madre mía. Xa non fai falta máis nada, No. para ser felices. Verdad? No, ter salud. Bueno, unha boa pataquiña. Bueno, tamén. Bueno, sí, a verdad que sí. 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 Xa está. Sí, a Como verdad digo que eu, e se logo hai que morrer, pois mira, que nos leven. que nos leven. Que tal sei que esta fariña, este tipo de fariña? Mira, Ui, sóname, te sona? Sí, me suena. Sí, ¿no? Esta é, mira, todos os trigos que utilizamos son moídos en pedra sin aditivos. Sí. Importante. Esta é a fariña de trigo cabeiro, que é a variedade galega que está certificada, é dicir, Autóctona, o sí, trigo sí. antigo que había, que se sí, perdeu, e agora está empezando a recuperarse pouquiño a Sí. pouquiño. Bueno, pois non sei o que utilizamos. A textura que ten tan fina e tan suave. E por métala, lle refresca as maus, sabes? Sempre é unha fariña máis fresca. Non sei como decilo, pero Sí, eu que teño traballado con esta fariña de aquí. A ver, vamos a ver. É unha pasada, porque é máis fresca, máis finiña. Verdad? Sí. Non sei, é unha textura completamente diferente ao que encontro noutro tipo de fariñas, sabes? Mira, aquí todo salvado. Unha maravilla. Te fixas? Sí. Esta masa xa temos un pouquiño xa fermentada. Sí. Tuvemos na primeira fermentación artesa e para que vexas, ves, aquí está todo Sí. todo integrado. Salvado. O salvado, Sí. te fixas? Sí, que bonita, Sí. Que suaviña, É unha masa moi suave, mira. Sí, buah, encanta. Ahora pechas os ollos. Que isto, buah, encanta. Sí, xa Que podes bonito. aí. No. A mí encanta, veu? A mí xa lle dou así. A ver. A ver, di como panadeira, a ver. A ver, mira, a ver que tal o fago. Bueno. Bueno, que tal lle dou? Forma Bueno, doida? moi ben, unha boa bola. Bueno, entón, aquí o que decimos, non? Temos as tres fermentacións. Entón, estamos facendo a simulación de tender, non? Entón, bueno, aí está unha bola un pouco grande. Sí. Pero bueno, aquí hai varias técnicas de amasado.
Sí. Cuidadito. Entonces aquí ahora deixamos reposar Tapamos o meniño. o niño. Aquí está durmindo o neno. Entón, bueno, pois cando isto xa está, pois imos facer xa a segunda tenda. Sí. Entonces, volvemos outra vez a tapar, A tapar. e volvemos outra vez a dormir a sesta. E por volvemos outra vez. A darlle outra volta. Volvemos outra vez. Pero, a última vez, xa imos deixar a boliña así. Porque logo, cando xa o levamos Levádelo ao forno. e temos que facerlle a fenda. Claro. Esa greña. Pues sí. E logo, pois xa te digo, xa se levan, están aí 2 horas. Movendo todo o tempo, todo o Pa que non tempo. se queime. Se non se queime, claro, A 250, 2 horas, cuidado, Bueno, vamos alá. Espera, imos ver os brioches, que anda por aí os brioches. Vamos ver os ríos. Vale, Vamos allá. Me encanta. a que sí. Sí, guau. Bueno, a masa de brioche é moi delicada, Estírala, Estírala así. tírala, aplástala. Aplástala e logo a enrollas. E pois enrollámola. Sí, hai ocos, Non pode quedar oco na parte de abaixo, non? mellor que non. Bueno, fago o que podo, No, non, Divino. divino. E píntalo con ovo, non? Con ovo campero, non ovo Moi ben, calqueira, hombre. Bueno, Ala. ala. Bueno, eu, se queres, probamos un pouco de pan. A ver, Non sei, a ver. pois aquí temos unha boliña Bueno, esto- fantástica. Bonita. Mira que bonita. Mira que bonitiña, Bueno, como cheira, que isto xa... É mellor sabe. Home, claro. Pero ves, o corte sempre aí, na fenda no medio. Sempre vai ser unha peza así alongada, hai de 2 tamaños, a certificado, que de 500 a 600 gramos esta que De un kilo. kilo. Bueno, pois nada, habrá que probarla, non? Habrá que probala. A ver, cataremos unha. Como sabemos a frescura do pan de fermo? Polo xasquito. É que está ben cocido. Claro, Sabes na miña casa como se fai? Na miña casa se está ben cocido fai así. tamén. Que va tapan. Tamén, Sempre tamén. dicían así meus abuelos. Sí, tamén. Sí. Pero claro, por aquí notas que está duro, pero é por la cocción. Entonces, mira, ahora vamos a abrirlo. Buah, isto é unha pasada, Voilà. Mira que maravilla. Cuidado, Mira. Madre mía. Bueno, eu creo que o pan sale tan ben porque lle por moito cariño, Sofía, sabes? E creo que cando fas unha cousa con tanto cariño, tanto amor, e lle dedicas tempo a búsqueda de ingredientes, a que non morran estas cousas, eu creo que eso ten que salir na mellor. Bueno. Eu en todo, sabes? Eu me meto, o no que me meto, ou me meto a tope ou non me meto. Está La verdad que sí. buenísimo. A que sabe, pues. No, pero eso. Mira o lorciño, A humedade, porque ten O retronasal é un 80% de humedade. É outro rollo, E se pechas os ollos, Que- xa... Que só lo copamos. Se faz falta máis Pan con nada. pan. Bueno, é unha boa compañía, eso sí. Estamos aquí falando e tal, sabiendo bien. Espera. Espera un momento. ¿Cómo? Espera, que te vou despedir, pero espera un segundo. Ah, Mari. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo anda eso? Dime. Sí. Sí, perfecto, no te preocupes. Ok, imos para aí ahora, Para Sol y Luna. Veña. Nada. Dame 5 minutiños. Veña, un bico. Unha clienta. Entón que? Que está chea de peregrinos que non lle chega pan. Entón temos que ir a facer un reporte. Pero teño que ir contigo. Bueno, Vou, muller. veña, vou. Así seguimos Ten contando café, cousas. non? O Veña, entón sí. Veña. Vamos. Bueno, xa sei que cheguei tarde, Claro, que están todas as furgonetas de reparto xa andan por aí rulando. Entón, bueno, como esta A vida é así. é así a cousa. Andar con prisas. Así es. Vamos alá. Sí, Bueno, a o mí reparto gústame. ten que ser divertido, porque ao final recorres moitos pueblos. Sí, coñeces No. a moita xente. Sí. A verdad que ao final son, bueno, relacións casi xa moitos de amistade, Claro, persoal, sí, sí, sabes? hombre. Porque, bueno,
Porque, sabes, o panadeiro un pouco tamén un pouco psicólogo, porque ao final chega, sobre todo nestes povos, sabes, que hai menos xente, va maior, a veces un pouco sola e tal. Sí. Bueno, pues... Quero falar con alguén. Sí. Ti sempre fuches panadeira? No. Sofía? No. Bueno, Vamos alá. vamos a ver. Hola. Hola, Mari. Hola, Enzo. ¿Qué tal, Sofía? Aquí andamos. Bueno, como siempre. Pues sí, hai que darle, hai que darle. Este de qué? De millo, ¿no? Non, este é o pan galego, Ah, pero así en bola. Muy bien. Bueno, esta surtida, ¿eh? De todo teño. Sí. Pero mira, Temos moi a ben. empanada de ternera galega, Hombre. suprema, e bueno, un poquinho de todo. Moi ben, moi ben, moi ben. Así a de tarreo unha pasión. Sí. Sí. Mira que guai. Isto é unha novedade que tamén empezamos a facer. Mira, empezamos a vendelo porque nos lo pedían a través da tenda online, porque como Sí. o conxelan, ¿no? A maior xente, Claro, van sacando as lasquiñas. E dixemos, bueno, pues a ver. E claro, ao final empezou tamén a xente traerse por aquí, o pedían. Que E ben. logo que ti dis, algúns restaurantes que se enteraron. Tamén da empezamos forza que teñen que facer moita xente maior, Claro. mellor para cortar e tal. Exactamente. Isto venlle perfecto, Perfecto. Mas valo, se vives dúas ou tres personas ou unha moitas veces, pois se vas collendo de unha a unha, está moi Sí, sí, ben. así cousillas. Moi ben, eh? Pues nada, Bueno, Mari, gracias. a ti. Venga, Vamos. seguimos. Chao, ata logo. Encantoume, Gracias. Marcho enamorada desto, Encantoume, gustoume moitísimo. Gustoume moitísimo o rollo cíclico que tedes co fume, a maneira de recuperar as cousas que tes, esa filosofía que hai que conservala, e nada, que sigas facendo pan, yo con Claro. Cuídate moito. o mismo. Chao. Chao. Bueno, impresionante. Marcho contentísima. Non solamente a zona, todo o que me contou, como se fai isto, este proxecto que teñen aquí que é maravilloso, que viva a pan de cea. Vamos, que viva moitos anos.